Cancións soledes cantar nas vosas actuacións? Dúas, máis ou menos. Porque non hai tempo, porque vai moita xente, temos que medirnos. A veces 3, pero bueno, se é unha excepción. Cal foi o voso concerto con máis espectadores? Pois no Liceo de Barcelona, logo en Madrid tamén, no Centro Gallego de Madrid, no Centro de Barcelona, Toxos e Xestas, bueno, pero o máis o Liceo. Canta se viría? Canta xente viría? Moita. Eu no liceo do 2000 e pico. Poñedes vos nervios? Tipos de cancións varias. Hai moitas, pasa que nós tamén sabemos poucas. Non sabemos. Cantamos da Seitura máis. Da Seitura, cando nos chaman, cantamos máis da Seitura que de nada, porque é o que queda xente, porque as outras normalmente cantas calquera. Cantos anos levades cantando este tipo de cancións? Pois este tipo de cancións nós, claro, nós poucos, porque máis ben foi desde que se recuperou isto. Pero, bueno, eu acórdoas, pois, a ser moi pequeniña, e oírllas cantar xa a miña mamá e aos meus avós. Voy a dicir para ustedes, con cariño y humildad, una corta poesía basada en la realidad. Fui muy poco al colegio, estoy diciendo la verdad, pero sí me enseñaron a tener que respetar. Hablando de respetar, que digan los profesores, se merece un suspenso el que contesta a los mayores. Si el abuelo le reprende, contestan muy enfadados, tú no sabes ni papa y eres un anticuado. Se levantan de la cama, dicen todos sin consuelo, nesta casa no hay quien duerma, todo es culpa del abuelo. Cabizbajo y dolorido, se queda solo el abuelo y pide con caridad que lo lleve el Padre Eterno. Me despido de ustedes con lágrimas en la vista y pido un fuerte aplauso para todos los pensionistas.